Cando era ahora na seitura, como decías tú antes, que non había frigoríficos, ni neveras, ni onde conservar a carne, me acordo que meu pai, e o pai desta da Joaquina, igual mataba un cordeiro xa grande, un borrego, como se suele decir, e o cortaban a mitad, e ahora daban, por exemplo, a mitad para meu pai, ou para a nosa casa, e outra mitad eles. Depois, cando era na erva ou así, igual o mataba meu pai, e facías ao revés. Tamén para eles ou así. Non sempre, pero se facía de vez en cuando. E eso... Para poder aproveitar, para poder poner carne fresca, pues, se guardabas dun día para outro no brao, pues non se... Sí, sí. O sea, sacrificio, pero compartido. Compartido, sí, se facía. Mais dunha vez se facía eso. E eso facíase habitualmente para a xente da casa ou era para Bueno, darle de comer aos no, obreiros? eso se facía máis ou menos, no, porque nos nunca traíamos xente de fora, porque sobraban os caixos de casa, e estes tampouco, entón era para comer en casa. Para estar máis fuertes, porque había que traballar máis. Había que traballar e, bueno, facíalo. E se facía así, un pouco. Bueno, digamos que había espírito comunitario de colaborar entre veciños. Sí. Non só nas mallas, sino... Sí, no, o traballo, polo menos aquí no barrio este de Fondo de Vila, axudábamos moito uns aos outros, moito. Sacar a erva, a recoller, a seitura, sin cobrar nada, nin eles para nós, nin nos eles tampouco. A tornaxeira. Sí, ibas... E non había un interés de, por exemplo, nas mallas, que si a túa iba un, depois tú a miña viña outro. No, aquí se íbamos tres e a outra só viña un, non pasaba nada. Ou ao revés, era... Dependendo da xente que houvese na casa. Sí, ibas voluntario e nunca houve interés de se vai unha persona máis ou unha persona menos. En ese aspecto, aquí en Fondo de Vila, sempre anduvemos moi unidos e moi ben.